Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información nesta xornada no primeiro día de día 21, lembren, venres 21, é o primeiro día de primavera, no que seguimos aínda tendo chuvias debido a borrasca Martiño, que deixou, xa saben vostedes, desperfectos importantes no colexo O Cruce de Cerceda e que ata o luns previsiblemente non se retomarán as clases. Pois hoxe na radio e na televisión municipal de Cerceda falaremos da renovación e das novas plazas da escola infantil, así como que o Concello licitou a ampliación desa mesma escola. Falaremos deso e tamén do que haberá esta fin de semana. Xa hoxe e mañán, especialmente mañán sábado, Rally da Coruña. Vai a ter pechada algunha rúa en Cerceda, saberemos cal. Tamén falaremos do segundo trofeo de salvamento e socorrismo do Concello de Cerceda, que terá lugar na xornada de mañán sábado na piscina climatizada de Cerceda, e tamén hoxe se presenta o libro de poemas de Isabel de la Iglesia, do que falaremos, así como da recollida de plástico agrícola, da administración cerca de ti, esa xornada que tivo lugar onte e na que miraremos unha reportaxe de presentación. Tamén o mércores da semana que ven, mércores 26, haberá unha charla sobre dano cerebral e unha xornada tamén de como planificar hoxe o relevo de mañá. Falaremos dos permisos de queima que quedaron prohibidos ata novo aviso a través da Consellería de Medio Rural, e nos deportes repasaremos os partidos xa desta fin de semana dos nosos equipos. En canto ao tempo, quedaremos tanto sábado como para o domingo nunha zona de chubascos e con baixada de temperaturas. Comenzamos a crónica da xornada falándolle da Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda, porque agora neste intre se está aberto o plazo de renovación de plazas e para as novas plazas na escola. Pero tamén o Concello está licitou xa a ampliación da mesma. Dende o pasado 15 de marzo ata o vindeiro 15 de abril, 15 do mes que ven, está aberto o plazo para solicitar a renovación de plaza ou para novas plazas na escola infantil para o vindeiro curso 2025-2026. A documentación que se precisa poden atopala na sede electrónica do Concello de Cerceda, na página web municipal, ou no rexistro na planta baixa do Concello, ou tamén nas oficinas de servicios sociais que están na terceira planta da Casa do Concello. Logo, esa documentación debe presentarse por sede electrónica ou por rexistro na Casa do Concello. Precisamente, o Concello de Cerceda ven de sacar a licitación tamén a ampliación da escola infantil nunha actuación que permitirá mellorar a capacidade do centro e optimizar as instalacións para ofrecer un servicio de maior calidade, un proxecto cun orzamento de 151.000 euros que responde á crecente demanda de plazas e a necesidade de garantir un espacio adecuado para o benestar e o desenvolvemento de nenos e nenas no Concello. A intervención contempla a construción de unha nova aula de 70 metros cadrados destinada ao grupo de idade de 1 a 2 anos. Nos últimos anos, a escola infantil experimentou un incremento de demanda, polo que este proxecto permitirá dar cobertura a máis familias e mellorar as condicións nas que se prestan os servicios de atención á cidadanía. O plazo de execución previsto desta obra será de 12 meses. Esta fin de semana hoxe comeza o Rally da Coruña, aínda que mañán serán os tramos, especialmente o de Cerceda, Rally da Coruña, que antes de nada avisar que a rúa Saúl Ordás, a rúa que vai dende a farmacia ata o centro médico, vai a estar pechado en Cerceda, vai a estar pechada o sábado pola tarde, porque aí van a facer un parque pechado. Así que, xa saben, esa rúa pola tarde a partir das 4 quedará pechada. Donde o Rally, pois, decirlle que serán máis de 100 os pilotos que van a formar parte desta proba puntuable para o Campeonato Galego de Asfalto. O evento deste ano presenta varios ou dous tramos inéditos, entre eles o de Cerceda, que será o último e seguramente o máis decisivo da proba. O Rally por Cerceda pasará
Mañán sábado o primeiro pase, o último tramo, o primeiro pase será ás 5:15 da tarde e o segundo pase será ás 8:10 da tarde. Sairán cerca da Picota en Xesteda, por Carballal, pasa por Astande, o Lodeiro e rematará preto da C400 polo Pedregal. Isto será mañán, donde pasará por Cerceda a última etapa do Rally da Coruña. Mais temas, tamén na xornada de mañán se acolle o segundo trofeo de salvamento e socorrismo Concello de Cerceda. Será na piscina municipal cercedense, donde se acolla mañán sábado dende as 10 da mañán na piscina municipal o segundo trofeo de salvamento e socorrismo do Concello de Cerceda, un evento organizado polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube de Natación local, en colaboración coa Federación Galega de Salvamento. A xornada arranca, como decíamos, a 10 da mañán con competicións de alevín, infantil e cadete e a partir das 4:30 dará comenzo a competición para a categoría adulta. Todo preparado xa para celebrar o segundo trofeo de salvamento e socorrismo Concello de Cerceda. Mais temas, hoxe que se celebra por parte de hoxe a poeta cercedense Isabel de la Iglesia vai a presentar o seu poemario Poemas encerrados, que será este venres, día 21, hoxe, a partir das 8 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda, aproveitando tamén que é o día da poesía e tamén o día de síndrome de Down. Está aberto a todos ata completar o aforo. Rógase acudir sin fragancias por mor da sensibilidade química da autora, pero isto será hoxe ás 8 da tarde na primeira planta da Biblioteca Municipal de Cerceda, presentación do poemario da poeta cercedense Isabel de la Iglesia, Poemas encerrados. Agora falámoslles da recollida de plástico agrícola, porque o mércores día 9 do mes de abril, do vindeiro mes de abril, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda que queran utilizar este servicio que presta de xeito gratuito o Concello de Cerceda. O procedimento seguirá sendo para solicitar o procedimento seguirá sendo igual que nas anteriores ocasións. En este caso, os interesados deben de chamar ao teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servicio indicando a cantidade de recoller e os datos do punto de recollida. En canto ao plástico, debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da grúa, que ten ademais, como decimos, unha grúa, por lo tanto debe ter un lugar adecuado. O plástico debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos para facer efectiva esa recollida. Na xornada de onte tivo lugar unha xornada chamada Administración cerca de ti, unhas charlas que o Concello de Cerceda xunto co Ministerio de Política Territorial e a Federación Española de Municipios e Provincias organizaron no viveiro de empresas de Cerceda. Consistiu basicamente en asesorar a todos os asistentes dos trámites e xestións máis habituais de relacionarse coas administracións. Entre eles está a obtención do certificado digital ou o de clave permanente, e ali mesmo puderon acadar ese certificado digital e a clave permanente sin ter que achegarse a outros lugares. Foi onte no vivero de empresas no polígono industrial de Cerceda. A subdelegada do Goberno, María Rivas, visitou unha vez máis Cerceda para firmar no libro de honra como visita institucional e presentar estas xornadas. María Rivas anunciou que se fará unha inversión de novo con 3 millóns de euros para ampliar a conectividade 5G en 51 concellos de menos de 10.000 habitantes da provincia. Este anuncio tamén o realizou durante esta visita institucional ao Concello de Cerceda, que xunto co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, repasaron as inversións do Executivo Central en Cerceda que superan os 25 millóns de euros e presentaron precisamente estas xornadas. Imos a recordar como foi esa presentación. Benvidos ao acto cerca de ti, a esta xornada que nós valoramos moi positivamente como Concello, porque sabedes que a palabra preto de ti é unha que mantemos sempre, que é esa cercanía, ese trato que fai a diferencia, que moitas veces hai problemas que non teñen resolución fácil, ou que incluso non a teñen,
Pero eu sempre digo que cando a xente se sinte tratada e cando sinte que a atenden con unha certa proximidade, sempre o valora positivamente. E con toda a distancia que poida haber, pois nese sentido, a iniciativa do Goberno de España é moi positiva, porque ao fin e ao cabo está fomentando ese trato e esa interlocución, que hoxe en día, tal e como se está poñendo o mundo, coas novas tecnoloxías e con todo, moitas veces esa interlocución é complicada. Non todo o mundo entende, conceptos dos que se van falar hoxe aquí, como a clave permanente, como o certificado digital, ter a posibilidade de telos, saber usalos e ao final emplealos no día a día, facilita e axiliza moito as cousas. Eu, sin máis, aproveito tamén que está aquí a subdelegada do Goberno para agradecerlle toda a contribución que o Goberno de España leva feito no último lustro, nos últimos 5 anos, no Concello de Cerceda. Eu moitas veces penso que igual non se sabe ou a xente simplemente considera que son obras do propio Concello, pero teñen unha financiación do Goberno moi importante. Foi do 80%, por exemplo, na expansión da iluminación LED en Xasteda e na Baixa da Cerceda, foi do 80% na senda Pionil de Gosende, na da Silva a Tablilla, na do Acevedo ao Pau do Lobo, na da Picota en Xasteda, na de Ribasoutas, na de Casaldabra San Vicenzo, a que agora mesmo se está executando en Xermar pasa exactamente igual. Hai que valorar tamén o que se ven facendo de obra de interoperabilidade na estación do tren, a Vía Verde, que tamén foi unha financiación e unha obra que se acometiu con fondos do Estado. Despois todo o que hai pendente, pero que está xa consignado de cara a proxectos industriales que xeran riqueza, que xeran emprego, máis de 18 millóns de euros nese sentido, 1.700.000 euros para 2 proxectos de transición xusta, un enfocado no parque acuático e outro no paseo fluvial do Acevedo. E por que digo isto? Porque moitas veces, ao mellor, no día a día, simplemente vese como actuacións do Concello e non se valora toda a financiación que hai detrás, que ven de outras administracións. Esa financiación existe e é o que o fai posible, porque evidentemente nós con recursos propios non podemos acometer proxectos tan ambiciosos e desde logo valoramos moi favorablemente todo o que se van facendo por nós a toda agora e seguiremos pedindo e insistindo, e ademais estamos confiados en que o Goberno de España sempre vai ter un trato, digamos que moi empático co noso Concello, moi cercano como é o acto de hoxe, que hai que valorar que hoxe está aquí a subdelegada do Goberno acompañándonos, e ao final o que esperamos tamén é que a xornada de hoxe sea moi produtiva, que se saque moito en positivo, e se pode ser un antes e un despois no trato ca administración que facilita as cousas, mellor que é mellor. Primeiro quero agradecer tanto ao alcalde como a Caterina e como a todo o personal a acollida, porque a verdade é que eu sempre me sinto moi ben tratada e moi ben acollida aquí. Mais cando hoxe vimos, pois a traer un programa que eu creo que é un dos programas máis importantes que temos na administración, no? Que é achegar precisamente os servizos que prestamos, que presta a Administración Xeral do Estado aos concellos máis pequenos. Isto é un programa que está enfocado aos concellos de menos de 8.000 habitantes. E a idea deste programa é que calquera veciño ou veciña dos concellos de menos de 8.000 habitantes podan por un día, primeiro, coñecer cales son os servizos que prestamos dende todas os organismos da Administración Xeral do Estado, teñan a posibilidade de obter unha chave, que é unha chave moi importante para poder acceder a esos servizos, que é o certificado digital, de modo que hoxe as persoas que queirades podedes facer o voso certificado digital aquí, sen necesidade de ter que desplazarvos a ningunha outra administración. E logo, ademais, dúas cousas moi importantes. Unha formación moi específica que os meus compañeros e compañeras da administración vos achegarán para saber como utilizar esa chave, como empregala para, digamos que facilitar a vosa vida diaria, en que vos pode axudar ter o certificado digital na vosa cotidianidade. Eu creo que esta é a maneira máis áxil, máis práctica de solucionar ou de achegarnos aos veciños e ás veciñas, estando aquí e acompañándovos neste proceso. E aproveito tamén para decir que era outra das cousas que viñemos hoxe a falar aquí, que iso tamén vai acompañado, porque moitas veces cando vou aos concellos pola provincia adiante, ás veces dinme, non, pero, bueno, eso está moi ben, pero eso tamén ten que vir acompañado de
de infraestructura, porque se nos queremos empregar e queremos facer eso, pero non temos conectividade, entón, para que nos sirve ter un certificado digital? Bueno, pois hoxe tamén vimos a falar dunha inversión que estamos facendo e que tamén estamos a facer en Cerceda, que é esa conectividade o 5G. Hai un programa do goberno que neste momento nesta provincia vai a supor unha inversión de 9,3 millóns de euros nesta provincia, na provincia da Coruña, para chegar a 51 municipios e a 13.000 persoas. Iso que significa? Pois que queremos que todas as persoas nesta provincia podan ter acceso á tecnoloxía, á accesibilidade para poder empregar estes recursos que hoxe vimos a contarvos. Co cal estamos traballando nas dúas patas. A pata de infraestructura, conectividade, pero tamén a pata, digamos, da humanidade, como digo eu, que é estar coas persoas, escoitalas, coñecelas e darvos unha formación, darvos servizos para que, cando falamos de que queremos que a poboación permaneza nas vilas do noso país, eso sexa unha realidade, esa realidade ven da man de máis servicios como este que hoxe traemos aquí. E animarvos, como sempre, a que participedes nestas sesións, porque, bueno, alcalde, cando queiras, vos xa estades adheridos a este programa, co cal viremos as veces que sexa necesario, bueno, pois para dar ese servicio do que estamos a falar. Non só falamos, senón que facemos realidade ese convencemento que temos, non? De que hai que chegar servizos aos concellos de menor poboación. Máis temas, agora falámoslles de unha charla sobre o dano cerebral adquirido. O vindeiro mércores día 26 de marzo, a semana que ven, pola mañán de 11:30 a 1, no Viveiro de Empresas no Acevedo, en Cerceda, terá lugar unha interesante charla sobre o dano cerebral adquirido. Se abordarán as causas, como poden ser ictus, traumatismos cranoencefálicos, etc., ou as secuelas e tamén recursos de atención. É gratuito, pero deben inscribirse previamente no teléfono 652 670 653 652 770 653. Está organizado pola Asociación Dano Cerebral Galicia coa colaboración do Concello de Cerceda e a Xunta de Galicia. E tamén ese mismo día haberá unha xornada de como planificar hoxe o relevo de mañán. A Asociación de Empresarias Rurais que preside a cercedense Isolina Raña organiza no Viveiro de Empresas de Cerceda este próximo mércores 26 de marzo unhas xornadas denominadas de como planificar hoxe o relevo de mañán. Será de 4 da tarde a 6, como decíamos, no Viveiro de Empresas de Cerceda. Abordarse o tema por profesionais especialistas e analizaranse casos reais, con preguntas e respostas para despois rematar as xornadas cun café. A asistencia é gratuita e se pide confirmación previa no correo electrónico aser.empresarias@gmail.com. Mais temas, dende a Xunta de Galicia nos informaron que dende este pasado mércores queda prohibida en Galicia a queima de restos agrícolas e forestais por parte de particulares ata novo aviso. A medida implica que non se concederán novos permisos e os que xa se otorgaron quedarán suspendidos a partir de esa data. Esta prohibición non é feta as queimas controladas que realiza o Servicio de Prevención de Defensa contra os Incendios. A decisión foi tomada tras evaluar a evaluación ou a evolución da situación meteorolóxica e analizar os diferentes indicadores técnicos que influyen no risco de incendios, tendo en conta a prevención, en este caso as condicións meteorolóxicas que podan dificultar o seu control. A Consellería de Medio Rural solicitou a colaboración cidadana e lembran que existe un teléfono que poden chamar en caso de ver ou detectar lumes en zonas rurais, que é o 085. Xa nos imos cos deportes para saber os partidos xa desta fin de semana dos nosos equipos, comenzando pola categoría de Segunda Galicia, onde temos un representante, que é o Queixas, que está facendo unha brillante temporada. Recén ascendido a esta categoría, agora está en postos de ascenso directo, segundo clasificado e amenazando o primeiro
posto. O partido do Queixas é este domingo. Queixas Atlético Castros. O partido do domingo ás 12 do mediodía no campo da Revolta en Queixas. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense vai a recibir na casa o Bisantoña. Atlético Cercedense Bisantoña, o partido é o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo de Herba Natural. En esta mesma categoría, os outros dous equipos de Cerceda xogan fora da casa. Carral B, San Martiño, o domingo tamén ás 12 do mediodía en Carral e Pontecarreira, Rodís. Xogarán o domingo ás 5 da tarde no campo da Chousa en Pontecarreira. O fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles, xogan fora da casa. Marte Atlético Cercedense. O encontro é mañán sábado ás 6 da tarde en San Pedro de Visma. Os cadetes tamén xogan mañán sábado, pero fora da casa. Portazgo B, Atlético Cercedense Cadete, mañán sábado ás 12:15 do mediodía en Tarrío. Os infantís xogan o domingo na casa Atlético Cercedense Infantil Carral B, o domingo ás 10:15 da mañán nos campos de fútbol do Roxo. Polo súa parte, os alevíns xogan mañán en Ordes. Ordes Atlético Cercedense Alevín, mañán sábado ás 10 da mañán nos campos de Vista Alegre. E os Benxamíns, o equipo A, Atlético Cercedense Benxamín A, xoga mañán sábado na casa contra o Pastoriza, ás 12 do mediodía nas instalacións deportivas do Roxo. O Atlético Cercedense B Benxamín descansa e os Prebenxamín xogan en Mera mañán. Marino de Mera, Atlético Cercedense Prebenxamín, mañán sábado ás 12:15 no campo da Marola. O fútbol femenino descansa de novo esta fin de semana, pendentes de comenzar a seguinte semana a segunda fase da Liga. E no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda de Veteranos Piadela, o domingo pola mañán ás 11 en Orellán. E na segunda B de veteranos, San Martiño Imperator mañán sábado ás 4:30 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. E o Rodís de veteranos tamén xoga na casa, pero o domingo, Rodís de veteranos Olímpico B, o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas. Tempo para mañán sábado e tamén para o domingo. A Borrasca Martiño, que está situada no Cantábrico, deixará en Galicia un corredor de ventos do norte que traerá aire frío. Con esta situación, mañán agardamos intervalos anubrados, con algún chubasco que pode ser ocasionalmente trebuento. Decir que a temperatura mañán sufrirá un lixeiro descenso e o vento soprará de noroeste e será forte no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.